Un divulgador astronómico galego leva percorrido o mundo para ver eclipses totais de sol. Este verán non terá que desplazarse da súa casa na Coruña. Estivemos con el, explicounos como ver esta eclipse de agosto en todo o seu apoxeo. Afeccionado desde neno á astronomía, Óscar Blanco estuda hoxe os astros de xeito profesional. Atraenlle os eclipses e viaxa polo mundo para fotografalos. Leva 9, o 10º observarao desde a súa casa na Coruña este 12 de agosto. É un momento moi intenso, non se fai noite pechada, é unha especie de crepúsculo estrano, empezamos a ver unha ou dúas estrelas como moito, pero si se ven algúns planetas, e sintes que estás baixo a sombra da lúa. É algo curto, porque o eclipse vai durar un minuto e pouco, depende da zona, pero é un momento moi intenso. Eu levo moitos polo mundo e penso que vale moito a pena. E en que zonas de Galicia se vai ver mellor? Segundo Óscar, canto máis ao norte. Sobre todo a franxa máis ao norte da provincia da Coruña, case toda a provincia de Lugo e un trociño, vamos a decir, da parte máis oriental e norte da provincia de Ourense, onde se pode ver total. Falando de cidades, tanto Ferrol como Lugo e Coruña é total, mentras que as outras 4 cidades non é total, é parcial, moi tapado, pero non chega a ser total. E a diferencia é moi importante, ese matiz é moi importante. Penso que vale a pena que a xente se desplace á zona de totalidade. Para a maior parte da xente, o do 12 de agosto será o primeiro eclipse total de sol na súa vida, unha ocasión única. Moita xente terá visto os eclipses parciales, seguramente, terá usado este tipo de gafas, de filtros, pero no momento da totalidade, iso que habería que explicar moi ben, nese minuto e pouco que vamos ter o sol tapado por a lúa, isto non fai falta, isto hai que quitalo, para poder disfrutar deste fenómeno da totalidade. Entonces, con sentido común, evidentemente, se miramos o sol durante o eclipse e aínda non está tapado, teremos que usar isto, pero cando chega a totalidade non. O anterior eclipse total de sol na Península Ibérica foi hai máis de 100 anos e durou un segundo. Despois do de agosto, o seguinte será visible na zona da Mariña, pero haberá que agardar máis de 150 anos.